Pois estamos na Grada Orzán, concretamente na calle Barcelona. Estamos ao lado do piso no que eu me criei ali, na calle Cuba, nun bar que sempre foi un bar, porque aquí os comercios foron cambiando, pero sinto que non pasou moito tempo, como que de repente é un barrio que mantén moito a esencia de antes, non? É como un barrio para mí moi noventero, non? É certo que, aínda que creo que está todo que mantén esa esencia, sí que hai moitos cambios, non? A nivel social. Creo que sigue sendo así un barrio duro, por dicirlo de alguna maneira. Aquí a xente ten moito carácter, é como hai unha especie de instinto de supervivencia, pois de clase traballadora, non? De xente obreira totalmente, pero sí que cambiou socialmente, non? Eu, cando era pequena, tiña un pouco esa sensación de amor-odio. Así como recuncho moi especial, teño unhas galerías que hai aquí cerca, que eu sempre andaba a correr dun lado para outro. Unha amiga de miña nai tiña unha pequena tenda de costura e estábamos moito tempo aí. Recordo moito ir polas tendas, unha cousa que xa non se fai, non? Que recordo Ultramarinos de José, unha tenda de lámparas, entrar, falar coa xente, como que todos eran moi coñecidos, non? A verdade é que eu era unha nena bastante observadora. De feito, cando estudiei a carreira de arte dramático, recordo que un exercicio que nos mandaran facer, en primeiro, foi observar xente pola rúa, levar esos personaxes á clase, e eu flipábame, porque sí que facía moito eso aquí, tamén estabas en contacto directo con moita xente. A calle Barcelona é unha zona na que hai moitísima xente, non? Daba para observar xente moi distinta, ademais despois, cando eu xa iba tendo unha idade, empezou, que agora é o normal, pero comezou a vir xente de moitos países, era de repente unha zona super cosmopolita, non? E chamaba moito a atención, porque ti nunca saliras daqui, e entonces de repente, pois sí, observaba moito, e tamén pasamos moito tempo na rúa. Realmente comezo a desfrutar do almorzo dende fai poucos anos. É unha comida que non conseguía disfrutar de pequena, non? Como tiña que pasar tempo, onde que me levantaba e tal. E dun tempo esta parte, pois tamén supoño que de estar fora, ir por hotéis, ir de xira, esta cousa de que de repente tes almorzos bastante apetecibles e que igual estás traballando e ás 12 morres de fame, pois comecei a asumir que o almorzo é a comida máis importante, non? Eso sí, sempre meto cousas doces, encántame o doce, son super larpeira, entón, pois sí que digo, veña, pois aproveito que me gusta moito para sempre meter unhas torradas, gustame moito a froita. Antes de que miña nai me dixera, sen sabelo, que tiña que facer esta película, eu xa decidira vir a Muros empurrada por unha foto que meu avó me enviou un día. O 2019 creo que un ano que non vou olvidar porque tive un montón de proxectos e foi unha sorte. Creo que ten moito que ver detrás disto o tempo que estiven con Chévere, non? Tamén coa compañía, aprendí moitísimo. Que sorte tamén coa miña idade de repente poder facer unha xira coa compañía tan consolidada e tan grande, non? Que despois veu, pois, Fariña, que foi un salto tamén grande, non? Dunha peza teatral de Eroski Paraíso fixemos unha película e de unha serie, dun libro, dunha serie, chegamos a un espectáculo de teatro, non? Como funciona isto? Pois traballando un montón, cantas máis cousas fagas, mellor, non desistir. Sempre digo que, non sei, que esta vida pide outra, é como non me dá tempo a facer todo o que quero, non? A ver como te explico. Mira, mamá, eu onde estou é aquí, contigo. E iso é o único que podo contar. Pois vete a Irak, o Afganistán, ou a un campo de refugiados. Na liña que me gustaría seguir sería no do compromiso social, non? Porque en moitos traballos que fixen en Eroski Paraíso hai un compromiso social, obviamente, que sigue a liña de Chévere moi potente e que a arte ten esa capacidade de facer reflexionar, de cambiar certas cousas. En 16 de decembro hai unha reflexión sobre como está o mundo, non? Como mulleres, sobre como vivimos o mundo, como cambia a nosa forma de estar simplemente pola condición de ser mulleres. E mira unha cousiña, mamá. Ti pódelo facer en galego? Queres que te lo haga en gallego? Podes, non?
E aquí, por exemplo, na Agra do Orzán, cando era pequena recordo a xente maior falar en galego e a xente nova non. Sempre tiven contacto co galego por parte dos meus avós, encantábame e creo que eso está aí, porque de feito cando estudiei arte dramática a miña profe Cris Domínguez sempre me dicía o teu galego non é da Coruña. Entón foi das primeiras reflexións que fixen de decir jolín, teño unha lingua propia que enriquece o traballo, que dá saídas, non? Porque había como esta idea de irnos a Madrid, pero claro, en Madrid hai moita oferta, pero hai moitísima demanda. De repente aquí, que temos unha industria propia, tanto teatral como audiovisual, empecé a ser consciente. Pero sí, moi agradecida tamén a oportunidade que me deron en Galicia, non de traballar aquí, de darme unha oportunidade e sinto e creo que me debo a este lugar, non? Aquí deuse unha oportunidade e eu teño que loitar por sacar isto adiante, porque eu penso cando, pois non sei, cando Patricia de Lorenzo e Miguel de Lira e Xesús e tantos outros compañeros e compañeiras vayan pasando os anos e xa non traballen nisto, nós temos que seguir aí, non? E loitar polo que eles tanto loitaron. Así que, pois, moi agradecida e moi contenta de, pois, como digo a amiga miña, de facer país.